estoy afuera. Me muera, tendrás que rodar. Dirás que no me quisiste y que vas a estar muy triste, pero así te vas a quedar. Con dinero y sin dinero hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley. No tengo trono ni reina, ni nadie que me comprenda, pero sigo siendo el rey. Los amantes comprando la televisión de Galicia. ¡Ándale, cuates! ¿Qué pasa? Julio Mato. ¡Nada! ¿Cómo estás, Julio Mato? Muy bien, y hoy no te tengo miedo, Fran. Mira cómo estoy, Mira qué estilo, qué clase. Estás apretadito, Ay, atención, Chamaca Rodal, un aplauso para ella, para Chamaca. Ay, a Chamaca, son un pouco Alejandro Fernández, Mira cómo estou. Esa voz un pouco Alejandro subida, Fernández. Ahora mellor, ahora Alejandro mellor. Fernández, así Unha pasada. Bueno, estamos vestidos de mexicano, estamos facendo unha homenaxe porque precisamente agora, neste mesmo instante, a 7 de agosto a Benres, están en avión coa festa mexicana. Un aplauso para o avión. Wow. Moi fans, encántanos a festa mexicana de avión, encántanos a comida mexicana, que Encántanos conste. México. Encántanos México. Sí. México deulle México, moitísimo chámanos, que imos. a Galicia. É verdade. Sí. México deulle moitísimo a Galicia, moita xente que emigrou a México, que volveu, que fixo fortuna ali, que regresou, e nós temos que agradecer a todo o país mexicano, todo o que fixo por Galicia. Así que hoxe vamos facer, pois, receitas de México. De México, claro. Eu teño que estar así porque senón se me va a cara a sombra. Atención, imos ver que nos trae Amadora de Cospeito. ¡Ándale! Hola, bos días, son Amadora, son de Cospeito e vivo en Villalba. Eu quixera unha comida desas mexicanas tan buenas, tan ricas, clásica, que non pique demasiado e que esteña moi boa. Os mando un saludo a todos e a miña familia tamén. Así se siente México, así se siente México, así como los labios por la piel. Este é Luis Miguel, Así te envuelve México. Este é Luis Miguel, outro dos É grandes. mexicano tamén. Sí, claro. Bueno, fillo de... Moitos mexicanos aí, ¿no? Fillo de, creo que de, non sei se de español ou de español, pero Luis Miguel me parece que... Chámanos Luis Miguel e contanos que nos chame como Luis é, Miguel. si é de da tua nai Se nos está ou... armando de Luis pai. Miguel. Claro. Bueno, a ver, veña, vamos alá, vamos cociñar receitas mexicanas, polo menos ímolo intentar. Xa pedimos desculpas de antemán porque pode sair de aquí. E atención, porque Xulio Mato ten unha receita que a min faime moita ilusión que faga, Xulio. Pois a min, primeiro de todo, disculpas a México, Vale. en xeral, en particular a Marina, que é a nai de Carlos, o noso compañeiro, que nos cedeu a súa receita de un prato precolombino. Precolombino. Precolombino, antes de Colón. Porque hai que decir Carlos, noso compañeiro, que é de familia galego-mexicana, non? Eso é. Podemos decir así. Esta muller vive en Vigo, é de Ourense, vive en Claro. Vigo, pero viveu moitos anos en México. Exactamente. Entón ela xa tuneou a súa maneira a tortilla, a sopa de tortilla. Sopa de tortilla Sopa de precolombina. tortilla precolombina que hoxe vou intentar non escarallar eu. Vale. Vai no intentar, veremos se lle sabe ou non. En calcara caso, a min, que me Unha encanta pasada, unha a pasada. comida mexicana, faime moita ilusión que Xulio Mato faga pois unha comida Pois imagínate, precolombina. imagínate a min. Mira a receita os anos que ten que Mira que ter anos para que ser ten, precolombina. Que É a guai, nosa que guai. Merchi Rodal. Ah, estás padrísima. Pues voy a hacer unos natos padrísimos también. Ah, unos nachos. Sí, para cenar esta noche. Pero Así para de cea, cos nenos, na casa. Unha cea así rapidiña e con aire mexicano. ostras, curráchelo, Os Sí. nachos, mi má. Vas por eles ao súper, pimba, xa está. Vou facer unha cochinita pibil Oh, vale. con carne picada. Vale. Vou facer unha salsa de queixo. Oh, Vou facer un pico de gallo. oh, Vou facer un guacamole. oh. Podía Va, compralo todo feito, sí, pero non vai a ser o caso. Que de Non vai cousas, ser o caso. Vou dándolle o que? Moi ben, pois, señoras, señores, cociñamos nunha homenaxe á terra mexicana. Marchamos con Merchi Rodal. Turi, turi, tu. Vamos as palmas aí, Turi, turi, tu.
Tarde o temprano seré tuya, mía tú serás. Me gustas mucho. Rocío Dúrcal esta, cortaste. Ala vai. No, paramos. Merche Esto, Rodal, un pouquiño, no non minuto pasa 3 de nada. programa, cortouse. Cortouse. Corteime un Merche Rodal. poquinho. Cago. Non pasa nada. Que precisas, Pois Merche? solo necesito, teño outra man. Vamos pedir unha tirita, vale? Unha pitita. Unha tirita guante, ou un algo. guante mellor. Ai, Dios mío, cuate, aquí hai tomate. Un guante. Toma. Pico de gallo, Vale, no, veña, mira, deixo, tomate. mentras te atenden, deixo... mira, digo, deixo- sí, No, sí, tranquila. Veña. Vamos, que te atendan, nós marchamos Unha con tirita. Xulio Mato. Ah, sopa de caracol. Ostras, qué tensión, ahora sí que no me puedo cortar eu. Pero esto Venga, va, vamos a esto cociñar é- un pouquinho, Jules. Esto é mexicano tamén. Esto vamos a sacar xa, Bueno, o tema. Precolombino, qué pasada. Precolombino. Precolombino. Vamos tatemar unhas verduras. Tatemar. Tatemar. Que é tatemar? É o que nos decimos brasear, eles tateman. Nos braseamos, eles tateman. Pero é o mesmo. É o mesmo. Vale, vale, é pensei que era o mellor simplemente parecido. darlle unha caña, o sea, darlle caña nunha tixola cun chisquiño, eu utilizo un chisquiño de aceite, eles non sei se utilizan ou non. A mí gusta un chisquiño de aceite, entón mira, uns 150 gramos de cebola, Isto vai estar... Oh, eles utilizan o que é o jitomate, que é unha especie de tomate, nós, como non temos, vamos a utilizar uns tomates, vale? Ai, perdón, perdón. É a nai de Carlos que utiliza? Jitomate. Jitomate. Vale. É que é un pouco... Quero dicir, a min faiseme un pouco difícil, non sei Marina, ti, se imaginar fago mal, por Dios, non te enfades, eh? Non creo que se enfade, pero digo que se me fai un pouco difícil de imaginar unha sopa de tortilla, sabes? É unha sopa de tortilla, pero non é unha sopa de tortilla de pataca de huevo. No, xa, será de Claro. tortillas É de... de tortilla destas de millo. Claro, as tortillas de millo, vale? Pero xa verás que pasada de sopa, eh? Xa E verás que- cómese con culler. Claro, é unha sopa. Sí. Mira, facemos uns cortes aí e veña, a tatemar. Me cago na leche, como tatema isto, eh? Veña, México non coñecemos o medo, veña. É verdad, anda! Dale, Xulio Mato! Mira, Mira, eso vámonos triturar. bienvenidos a la taquería de Xulio y Cañotas. Los atendemos cuando quieran. Esto promete, eh? Bueno, mira, vamos a botar un dente de allo. Veña, dalle. E que, Que máis? que ten de curioso esta sopa? Mira, que vamos a utilizar chipotle en adobo. Vale, isto venden nos supermercados, eh? É un pemento que adoban eles dunha maneira moi curiosa e pica moito. Entón vamos a botar para toda a sopa un só. Esos son roxos. Esos son roxós. Pero son as carnitas que utilizan eles, que son os nosos roxós, que é o porco descebrao. Bueno, pero é que esos son outro tipo de roxos, No, que son os de Arzúa. No, estos non son de Arzúa, eh? Son en Arzúa fanse así. Fanse así, pero estes non son de Arzúa. Xa, home. Estes son de Ciudad de México. Vale. Traídos directamente. Vale. Despois temos aquí epazote. Espera, como está bendito, deixame mirar que teño unha chuleta aquí. Epazote. Epazote. E Epazote, que que é unha erva que a mí sorprendeme porque, mira, non ule Nada. nada, non ule nada. O sea, pero- une a erva seca. Pero unha vez que se hidrata, sei que ten moitísimo sabor, un sabor moi característico que nos vai dar ese toque tal. E despois temos... Que? Que é? Non sabes o que son? Es que serán chilis ou... No, non. No. Jalapeños. Estos son jalapeños, Uns sí. jalapeños. Entón vamos a Jalapeños. botar ¡Buah! uns jalapeños, un poquinho de queixo. Vamos cortar, Vai me abrir as ventas, eso. vamos a cortar a nata con un poquinho de lima para facer unha especie de crema agria. Entón vamos ter unha virguería de sopa, eh? Wow, que chulo, eh? O sea, o da... Táme gustando moito que fajamos cociña mexicana. Pero No, que os sobre- mexicanos teñan unha receita precolombina que sexa sopa de roxos. E de feito xa- é unha sopa que é moi común e moi habitual comela nas casas en México. Vale. Entón estamos a tope. Estamos a tope de... A tope, a tope. Estamos a mexicanía a tope. Mira, xa o temos, ves, xa o temos tatemado, vale? Vale. Entón agora vámoslo botar nesta xarra con un poquinho de agua e vámoslo triturar. Moi ben, pois deixote aí incorporando e triturando e imos comer chirrodal. Agora Moi sí, ben. a ver se está curada. Mira, ver, aí está. Guacamole. Un pouco tejano xa, verdad? Un pouco tejano. Que estou facendo? Venga. Aí. Fixen aí o pico de gallo. Que é pico de gallo? Simplemente picadillo, o sea, picado o tomate, a cebola morada, o cilantro, a causa do meu problema. O cilantro ten un problema, o cilantro. O cilantro ten un problema que ou che gusta ou non. Bueno,
Estamos facendo comida mexicana. Mira, e aí debaixo tedes escrito para que apunteos que estades na casa. Para o pico de galo, 2 tomates, media cebola morada, zume dunha lima, coandro e sal. Vale? E está moi rico. Deixámolo aí adubar, vale? O que colla un poquinho todos os sabores da lima, a verduriña, vale? Por eso é o primeiro que fixen. Por outro lado, temos aquí o adubo da carne. Esto. A cochinita pibil é carne guisada durante un montón de tempo, Ai. feita a lume morno, aí. Pero estamos facendo uns nachos rápidos para unha noite de venres. Entón, en lugar de guisar unha carne durante moito tempo, imos facer unha carne picada así adubada. Ah, vas a adubar unha carne picada. De que? Sí. Tenreira, porco, mista? Esa era de porco, Vale. e a adubeina. Con ourego, con pemento doce moído, porque a especia que usou... Jules. Jules, Julito. non atopei. Ah. Estiven buscando e dicía, pois se pos pemento doce moído e un pouquiño de comino, podes arranxar. E dixen, pois vou tentar arranxar así. Moi Como resolta, era a especia que usache? Como se chama a especie, Xulio? Que usaches ti a especie ese que... A especie que non ulía? Ah, epazote. É pazote. No, outra. Que outra cousa usache? O chipotle, ainda non sei. Ese. Ah, o chipotle. Pero eso non é especie, é un... Eso non é... É que? Claro. É como unha... Como, non é Unha salsa, pasta. é unha pasta, sí. É un, Vale, no, é un pois- pemento. Pero iso non, iso é unha pasta. No, eso é un pemento. Bueno, por vale. Mira, Pois pasta ese do pemento. pemento, De se verdade, non de verdade, atopades, mira. É un pemento doce moído. Non é unha pasta. Ah, vale. Vale. Dios, como ule, É un Ese pemento, claro, pois dicían, pois se non atopas, pois pos pemento doce moído e fas un pouquiño un apaño. Pero non é pasta, é un... Pensei que era a pasta do pemento. Claro, que no, é chipotle. Vale. Moi rico, Uf, Chipotle. estou me poñendo nervioso. E aquí que lle vamos a poñer este adubo que fixemos. Xa lle botas aí dentro. Moi ben. Allo, ourego, pemento doce. Carne picada con sabores mexicanos. Estamos intentando achegar México a Galicia. Chamádenos, por favor. Estades en avión de festa ou estivestes algunha vez en México. Probastes a comida mexicana. 881-3655-36. Teléfono a voltas co prato, como sempre. Aí podes marcar, chamar, comentar o que queirades e, ademais, repartimos cartos, Recordade que damos cartos para todos e todas. Así que, por favor, queremos saber se estades na festa en avión. Con que mariachi estades cantando? Rancheras? Que estades comendo? Tacos? Frijoles, o que sexa. Chamádenos 881-3655-36. Mira. Como ule, Oh, Tira ben, Oh. verdad? está Charlie, o noso cámara italiano, volvéndose mexicano. En serio, Está saliendo Vente, a tri. Charlie, vente a tri. para A tri está saliendo, a tricolor. Deixamos que se faga aí pouquiño a pouco, dentro de nada pechamos e deixamos 10 minutiños, vale? Moi ben, pois veña, vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Ela de México creo que non é, pero é de Cospeito. Así que como ten ganas de probar, imos chamar a Amadora. Un aplauso para ela. Hola, Amadora. Hola. Que tal, como estás? Benvida. Bien, Vamos a ir gracias. con Xulio Mato. Apretades. Veña, arrímate aquí adiante. Hola, Amadora, benvida. Que tal te levas ti coa comida mexicana? Gustache? Bueno, non a conozo moito. Non a conoces moito? No. Vale. No. Eu veño a probar. Bueno, Bueno. pois hoxe vas probar algo que é unha pasada. Unha pasada que só se proba en México e non a voltas co prato. Entón, mira, aquí teño unha crema agria Pero que é? Dille que é- Unha que é. sopa, unha sopa. xa Unha vou sopa vou explicar. precolombina. Precolombina, de antes de Cristóbal Colón. Mira, isto é simplemente porque lle botei media lima a nata e mira, xa temos a crema agria preparada, Sí. vale? Mira, é unha sopa que leva tomate, Perdón. cebola, todo salteadiño. Vai levar estos roxós que vamos a picar ahora así en tiriñas ben salteados, e despois leva as tortillas mexicanas tamén crujientiñas. Sí. Gusta o picante? Sí, pero pues bueno, leva- non demasiado. No, non moito, no, un Sí. toque, un No, toquiño. Un toque. Un aire, vamos a botar un aire Ten o picante e despois un chipotle. poquinho de queixo, pero mira, aquí temos o epazote. Pero espera, que Epazote, teño apuntado. non era? Epazote. Epazote. Mira, esta é unha erva aromática que llevamos a botar aí simplemente para que aromatice, vale? Sí, sí. Que vamos a deixar aí, para que vaya hidratando e vaya dando sabor, que sei que ten un sabor moi especial. A ver, a salsa esa da sopa, a auga esa salsa, ten un aspecto xa chulísimo. Si, vamos a botar sal e pementa. Como chiule. Oh, chulilo, Ole, moi ben. Verdad? Ole moi ben, verdad? Sí, Sabes o que é mira comodísimo? ben, Un ole. poncho para cociñar é comodísimo, hai que implantalo. Que pasa que che dá calor, non? No, é que de calor, é que é comodísimo. Xa dá Sobra por olor todo. aquí. Verdad? Xa dá moito olor, verdad? Mira, entón, ahora vamos, mira, está no 9, vamos a baixar e que vai facendo chup chup. Ule ben, ule ben.
vale, que vai así despaciño. Sí, moi ben. Temos como se fora unha sopa Vai de tomate, estar unha sopa de tomate buenísima. triturado con cebola, pero penso que é moi curioso, é moi diferente e moi rica, Moi fan, Moi rica. Eu tamén, Eu Moi desta fan. vou ser moi fan. Entón, mira, ahora vamos a botar tamén para que lle vaya dando sabor o chipotle, que o chipotle, como está, é un chipotle adobado, como está moi, como mancha moito, vamos a utilizar outra táboa. Mira, unha cousa que me sorprendeu a min é que é unha sopa que vai levar aguacate. Vai levar aguacate, Unha sopa con aguacate. e vai levar, nós neste caso Ai, vamos sí. a botar mozzarella, Mexicanos de todo, Pois mire pa aí, Ajá. Unhas... Aí está. E bueno, sendo de cospeito, tío, os roxós gustan chou. Sí, Ah. sí. Se imagina que non lle gustan os roxós. Mira, xa está o chipotle aí tamén, Aí vai. A min gustame todo. Pois hoxe valo probar. Comer hai que comer de todo, A ti non verdad? che gustan? Sí, a mí encantan os roxós, a mí Unha encantan. tostada de Con- pan, aí. Con unha tostadiña ou con queixo tamén, Sí, eso está espectacular. Está Bueno, bueno. pois nos vamos a facer cunha sopa que tamén se chama sopa azteca. Ah, que rico. Vale. Moi rico, Que xa rico, verás. que guai, que É bo sorprendente, xa verás. Jules, deixámoste aquí, vale, vas cortar os roxós, mentres vai incorporando os roxós, nos imos con Merche Rodal, por favor, Hola, Amadora. Amadora. Hola, que tal? Moi ben, e ti? Bien. Pois eu estou facendo así unha recita mexicana tamén. Ai, tamén. Teño aí uns nachos e voulle poñer por riba esta carne picada que está feita así con Os moitas... nachos? Sí, Ah, con moitos aromáticos, así como empregan eles. sí, Nanchi. sí, sí. Dime. Tes aguacate aquí nos Que moros. dis? Xa está. Gústame moito o A aguacate, ver. pero creo que non Xa lle está, botei o dente. xa está. Aquí estou facendo guacamole, que sabes que Oh. tamén se pode Ah, comprar sí. feito. Sí. Pero ás veces, cando atopas os aguacates así ben maduriños no súper, queda Está riquísimo riquísimo. feito na casa. Sí, está Está moi riquísimo. bon, sí, sí. E nada, machacamos simplemente cun garfo, botamos un poquinho de cebola, que está esa cebola morada que está picadiña, e un poquinho de lima e coentro. Sí, E temos o culantro. guacamole. Sí? Hoxe descubrín, vemos que hai moito aromático aquí, estule moi ben. Hoxe Sí, descubrín, acércate si queres, Amador, mira. contarme as compañeras en peluquería e maquillaxe que hai un aguacate como caribeño que son pero de 3 kilos ou así, Sí? Son uns aguacates así, enormes. Ah, mira, non enormes, non sabía sabía que ese. existían. Así que mira, podense utilizar tamén, Eu non sei se algún que che día. contei, a min o aguacate dende pequena encántame. Gusta o aguacate? Me encantaba, miña nai sempre facía polas navidades, viñan de vacacións de Almuñécar e traían aguacates. Oh, que rico. Entón, eles partían, miña nai partía pola metade, e nese buraco que deixa a pebida, aí poñía salsa rosa e gambas. Oh, Estaba boísimo. Unhas navidades comei 3 mitades, o sea, aguacate e medio. Estive máis de 10 anos sin probar o aguacate. Porque collín un empacho. home normal. Mira, Amadora, tencho que preguntar. Eu abro polo medio e poñolle un pouco de aceite e sal. Ah, o Está aguacate. Con unha buenísimo. cuchara como. Home, claro, está boísimo. Mira, Amadora, terme que dicir agora, antes de sentarte, cal levarías ti para cospeito? Os nachos co, bueno, guacamole, carne picada e demais, ou a sopa precolombina con aguacate que está facendo Xulio Mato. Se tiveres que escoller unha... Pero teño que dicir agora. No, ahora se ti queres decir algunha que che chiste máis, despois xa probarás. Ou Bueno. prefieres ir pensalo? Quero pensar, a ver. Bueno, pois vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali e despois chamamos, te vale? Vale, de acordo. Un aplauso para Amadora que está con nós no Voltas co Prato, ven de Cospeito. Hoxe queremos celebrar con todos os cuates unha festa padrísima. Sí, porque están de troula en avión. Pero aquí non imos ser menos, neste programa non. É porque avión, é porque mexicana, pois porque ali emigraron no século XIX e XX moitos veciños e Seica lles deron unhas fantásticas acollidas. E como é de ben nacido ser agradecido, xa hai 55 anos fixeron un primeiro evento, era o 1969, e escolleron un ilustre pregoeiro, don Ramón Otero Pedrallo, nin máis nin menos. Algo había que inventar. Cada verán, a avión énchese de veciños que volven á casa e algúns deles mesmos son famosos polas súas multimillonarias fortunas. Se podedes ir por ali, probade platillos mexicanos e botade unhas bailas con mariachi. E se non vos cadra ben, pois aproveitade para poñer a proba as nosas propostas a ritmo dunha ranchera. Contádenos, como sempre, en @voltas co prato, porque nós somos xente, xa sabedes, de subir prácticamente todas as receitas. Así que, por favor, seguídenos, dádenos amor e desfrutade de México. Vamos con Xulio Mato, venga. Jules, teño unha cousa que contar. Como me gustan a min os mariachis, Dios. Teño unha cousa que contar. Que? Mira que teño aquí. Que tes? Mira que nos Buah, mandaron. eso é unha chulada, Mira que nos mandaron de avión. Eso é unha O chulada, facsímile.
da primeira festa, a ver se podemos ver ben, da primeira festa de avión de 1969. Antes era claro. Non estábamos primeira non festa- planificados. Era a primeira festa da emigración, do emigrante. Claro. Do emigrante. Sí, sí, Así sí, que sí. gracias a Amancio que nos lo mandou. Aí estábamos vendo aí, unha perdón. pasada. Gracias a Amancio que nos lo mandou, porque é un documento chulísimo, E ten, bueno, por dentro... Ten de todo, en plan, ten... Sí. O que as bombas o que botaban, non sei que, unha Vamos, pasada. ten poesía, mira, ten... Pero podes estou pasar as mirando. follas para que Sigamos, se vexa, O programa da Que festa, que non é está moi mentira. guai, o programa da festa. Porque crearon unha asociación que se Claro. chama, como é, Viva Avión. Viva Avión, Viva sí, Avión. mira. Programa da festa, sábado 2 de agosto, día do meu aniversario, de 1969. Comezo dos festexos con bombas, dianas e alboradas de diversos grupos de gaiteiros que recorrerán as distintas parroquias do concello. Ollo, Moi ben, Ollo. Saída de caravana automobilística composta polos vehículos propiedade dos emigrantes, pasando por Ribadavia ata Ourense e regresando Aigas. por Carballiño e Había Beira. aigas daquela. Habría aigas daquela, Aqueles coches grandes. Pode ser. Home, Comida eso. campestre, bueno, de todo. E gran Pois eu queimada sempre e quixen inxerto. ir, sempre quixen ir a esa festa, sempre Pois eu quixen tamén, ir. Así Cago na que, leche. moitas gracias. Bueno, igual ao rematar porque aquí ainda pasamos é por guai. ali, Ainda podemos chegar, Eh. ainda podemos chegar. Que non marchen os mariachis hasta que cheguemos nós. E recomendamos a xente que en canto remate a volta co prato, que vaya para lá. Que vayan para lá, sí, vayan sí, para sí, lá, sí. sí. Ou que vayan para lá e que vayan á taberna do pueblo a ver o Abortas co prato. Tamén é verdad. Imagínaste. Esa tampouco Mira como é vai esta sopa, Vamos a subir un poquinho Jope, para que nos cerva agua. Mira que ben hule, Sí que é verdad que o pazote se dá un olor diferente, Sí que lle dá, Mira, aquí estou derfebrando, porque me gustan moito tamén así derfebrar. Xa sabes que a mozzarella é unha pasta fiada. Sí. Entón, mira como desfía. Entón, vamos, en vez de poñerlle tacos ou poñerlle rodas ou tal, vamos a poñer así estes fíos. Temos tamén aquí A crema agria, non a é? crema agria, que llevamos botar un chisquiño de sal e un poquinho de pimenta, que lle vai guai. Estou alucinado. De tiño sal. Estou aquí. alucinado. E vamos a meter tamén un chisquiño de aceite de oliva. E aí temos xa, mira, que chulada. E agora vamos a limpar o aguacate para ter todo preparado para a montaxe da... xa Tendo en teño aí conta, tamén as- Jules, tendo en conta que é a receita da nai dun compañeiro, Hombre. as nais sempre acertan. Sempre. Entón, Ui. ti estás xogando super Está seguro. fresquiño, Está fresco, Viche. escapaba. Entón, mira, vamos a picar o... Moi ben, pois vai Está guai, picando o Está un aguacate, poquinho así verdinho, pero está guai. vai dando o aguacate. Nos Bueno, espera, visitamos, antes que eso, o que vou facer é ir salteando, isto xa o teño, vou saltear as tortillas, vale? Bueno, pois vai dando, Para que nos lo sepas. marchamos con Merche, veña. Vai, Rocío Dúrcal, tarde ou temprano. Como vai a carne? Como vai? Ai, frijoles! Temos os frijoliños que mercamos así xa no Que super, guai. esas latiñas que saben de frijoles. Temos a carne que se vai facendo aí tranquilamente, botelle un pouquiño de caldo de polo. Frijoles Temos- son fabas, por si alguén... Fabas, sí. Non sabe, son fabas, frijoles. Son as oscuriñas, pero as Están riquísimos, vermellas. Están Ali cómenos en cantidades industriais. con arroz sempre. En cantidades industriais. Pero todos Sudamérica comen un Sí, montón sí. de feixóns destes No, vermellos. no, Centroamérica, Sudamérica e incluso no norte, nos Estados Unidos e así tamén nos comen, Tamén? Sí. Os que veñen de... Sí. No, non sei, ¿No? pero comen, Teñen que comen. copiar de abaixo, porque Comen, arriba- sí, porque les comida non teñen. Claro. Pero sí, Centroamérica en Sudamérica, moitísimo. Para o almorzo, para a comida e para a cea. Claro. Bueno, e agora vimos facer unha salsa de queixo. Entón temos aí un anaco de manteiga e unha cullerada de fariña. Remexemos para que se cociña a fariña. Uau. Esto é, sabes, inspireime, queres saber en que me inspirei para facer estes nachos? En min, porque se te inspiraches en alguén que lle gusta o queixo, inspiraches en min. A salsa de Nos queixo meus sempre fillos, padrísima. que lles encanta. A teus fillos. Sí, vente para Estás, cá. que, Xulio, eres Mira, eres o un que ten crack, máis- Eres o o que ten único máis capaz de creo que romper un esta. momento máxico. Está falando de seus fillos, toda contenta, toda tal, e ti, sobreche un cacho de lima. Pero dixen así. Tampouco tenra, deixa ahora. A ver, outra vez, volvemos aquí. Merche. Lles encanta. Entón, hai un restaurante mexicano en Cangas e os fan, sempre que vamos, sempre de primeiro, sempre pedimos estes nachos. Os nachos. O Nachos, sea, me vale madre, me vale madre. espera, entonces ti queres fala os nachos? Claro, Claro. os nachos que Pola fan tua eles ali familia. no restaurante. Bueno, a miña versión, que non ten nada que ver seguramente coa que fan eles, pero
O sea que isto cociñas en Cangas. O sea, esta unha versión parecida, non? Entendo. Sí, Vale. moi rico. Tens que vir un día cando veñas, Sí, vamos. sí, cando levo dicindo que vou o último ano e nunca vou. É culpa miña, tamén cho digo. Pero, Temos aí entón o queixo, que xa mirache, buah, deixamos aí que se desfaga pouquiño a pouco, un pouquiño de leite e xa está. Xa está todo en marcha, todo en marcha. o pico de O galo, pico de gallo, a carne picada, os frijoles, a frijoles, salsa de queixo e os os nachos de base e o guacamole. Jope. Entón, despois é facer capas aí. Nada máis. Eu xa teño listo. Está me dando unha volta. Vamos a subirlle aquí un pouquiño para que... Sabes que pasa? A salsa de queixo pode ser clave, Pode ser o que marca a victoria. Ou non? Sobre todo conmigo, ainda que é cheddar americano. Bueno, Que era podía por ser, podía ser queixo. Valería queixo de Arzúa. Seguro, mira, porque non me din conta, senón Está moito tería máis rico feito... que o cheddar ese. Bah. Claro. O cheddar ese ten color radiativo. Quen come ese Outro día cheddar? facemos, mira, cando veñas, facemos na casa se che gusta, facemos con queixo de Arzúa. Telo Con todo San bastante. Simón da Costa. Telo bastante controlado, Vamos ben, non? Canto tempo... Vamos ben? No, tes ainda 2 O único minutinos. que non me cende este... Non sei por que non acende este. Non lle ver, ó. gusta. Os frijoles non lle Aí gusta. va, está fervendo eso. Ah, ese sí, mira. Pero este non lle gusta. Cago na leche. Apágase. Oh, non vai. Despois cambio, non te preocupes. Cambio un por outra, máis os frijoles... Queres que era chamemos a simplemente- Juan? O Teño noso un lume, Superman? Teño un lume libre, queres? Sí? Vale, pois Prueba pon aquí. aí Pois veña, frijolitos. pon aí. Espera, Prueba aquí. frijolitos A catro aí. se podes. Xa marcho con Xulio. Vente, A que, Xavi, ah? xa vamos con Xulio. A que? 4, a 4. A 4. A 4, sí, a 4 non che quece máis, que isto acaba, Pois veña. A 6, dalle. A ver, Jules, Teño entonces. no 9, puxo vale. a 9. Vale. Pero no xa atendeu. Mira, eu estou remexendo para que non se queimen. Ah, pero porque, cortácheles moitísimo, claro, cortanse cortámonos así. en tiriñas para que quede para torralas ahora. Estos eran as tortas, o sea, as tortillas, claro. Sabes que parece que esos que son de maíz? Sí, Veña, que vamos teñen a marca, non podes Que decir. teñen marca. Están e non están nin asados nin cocidos. Están? Eso. Bueno, vamos alá. Mira. Eu optei por esta presentación para que se vexa. Ah, vale, o sea, non é a presentación No, a da presentación nai, sería... claro, no, vale. No, non sei como presenta a nai. Mira, vamos a botar un poquinho da sopa. Ule super ben, Super ben. Ule, Super ben. Ule moi ben, Entón, mira, vou montar un así para que vexas e despois xa sigo montando o resto. Entón, aquí vamos a meter as carnes. As carnitas. Isto vamos a apagar para non liala. Apágalle tamén a ver os frijoles. No, pero primeiro apago o meu. Vamos salvar primeiro este cu e agora vamos co outro. Aí está. Veña. É que, disme, colle aí eu. Bueno, pois colle. Mira, agora vamos a botar aí. Os rexós. Buah, que maravilla. Uf, Ahora vamos a meter un poquinho deste queixo. Vamos a meter un poquinho de aguacate. isto a volver de festa, cuidado, Esto, o ir, o antes de ir. O ir, claro. Mira, Pero metémoslle. volver revives, Carlos, despois dirme se vai ben ou vai regular ou vai mal. E agora vamos a meter unha pouquiña crema agria. Leva de todo isto, E enriba un tal. E para rematar, Aí está. o que lle dá o nome ao prato, que son a tortilla. Pois un aplauso para Xulio Aí está. Mato, señoras e señores. Está guai, Por esta sopa de Está moi guai, tortillas. Moi ben, moi ben. Vou ir falar, mentras ir, vou ir falar co público, vale, vamos. Veña, vou montar Con Amadora outro. de Cospeiro, vamos para. Vou, Amadora, vou. A ver, Ai. Quen che iba dicir a ti, Sí. que ibas probar unha receita, xa non unha receita mexicana, unha receita precolombina. Pele colombina, Mira, que me iba a decir a min ahora de ver. Ten a receita mi má. Que sabes 500 anos. antes, 500 anos ten. Ya. Mi má, Pero hai que probarte. Hai que probalo, hai que probalo. Hombre, sí. Non sei que che parecen as receitas, o sea, Ai, que moi viches. boas, moi Sí. boas. Sí, os nachos os conocía, pero así solos. Sí. E o guacamole tamén. O guacamole probache algunha vez ou non? Sí, non? Sí. Vale, pois este guacamole é máis feito por Merche, xa verás, vai estar Sí, vai super, estar super rico. Super bueno. Vámolo ver de preto, porque creo que Merche vai montar o prato. E así vémolo ali con ela. Sí. Veña, pois Vale. pasa diante miña, imos con Merche Rodal, dámoslle un aplauso a Amadora de Cospeito. Vamos para lá. Ponte aquí, aquí estás ben? Aquí a miña esquerda. Aí.
son os nachos que lle gustan aos fillos de Merchi, Sí. A ver, Os Amadora. nachos dos fillos de Merchi. Veña, imos poñer Veremos. na base carne picadiña. Vamos para lá, Ai, gracias, Julio, xa non me acordaba dos frijoles. Moita carne así, con moita especia, coa salsiña, sabedeira rica aí. Seguinte capa, os frijoles, os feixóns negros. Os feixóns. As favas, sí. Isto vai en gustos, máis ou menos en función do gusto. Tampouco te queimes, tampouco lle botes 20 millóns de favas aí, Bueno, así. A pobre muller. Agora, É que... a salsa de queixo. Bueno, beneficio. Eso sí, eso sí, eso. A Esto eso bota, a doulle. ti gusta o queixo. Sí, De eso cárgalle. disso gusta ben. A eso cárgalle. Dalle sabor. Eso é... Bueno, é que como non lle vai gustar aos fillos de Merchi esta receita? É imposible. E ademais é moi divertida de comer tamén, sabes? Porque compartes... manchaste moito, por eso mola. E agora, que lle poñemos? Un pouquiño de pico de gallo, Pico de gallo, tomate, pimiento e cebolla. tomate, cebola, o coentro, con lima, Lima, coan, e listo. Que nos falta? Un O pouquiño toque de- fresco para compensar todo, xunto co guacamole. O guacamole, aí. Está quedando... Sabes que parece? Que? A ensaladilla da festa. Ah, que sí, parece. É un pouco así como a ensaladilla da festa, Sí, Entra polos ollos, Entra... Entra Casi- por moi ¡Ya! boa. Dache ganas de... é moi boa, Verdad? E ten cada un, vai según os gustos de cada un, tira para un lado, tira para Mira que outro. pinta Mira que bo aspecto ten, Yo, Moi ben. Pois dámoslle un Grazas. super aplauso a Merchi Rodal e a súa receita, que a verdade que é unha auténtica maravilla. Imos con Xulio Mato, veña. A ver como vai, Jules. Bueno, mira, xa caso estou. Mira, así é como imagino eu que sería un emplatado nun plato. oh, que rico. Pero para Bueno, que se un vexa... platado nun plato nun restaurante. Bueno, ou nunha casa. Unha casa, colles, botas e xa Un está. pouco de mimo. No, nas casas emplatase Tú con moito eres mimo, máis cómodo. Claro. Pero bueno, isto ten que ser a sopa do brao, Porque ademais o picante xa sabes que axuda a subir a temperatura corporal e nos axuda a combatir a calor. Sí. Pois aí tes, sopa azteca ou sopa de tortilla precolombina ao alcance de todos. Moi chula, bonita, preciosa, quedoulle ben. A ver como sabe, un aplauso tamén para don Xulio Mato. O noso cuate, Penso que vais a ver moi ben, noso cuate. Imos probar, Amadora. Sí. Pois veña, pasa por aí, ao cabeceiro da mesa, aí á esquerda. Aí á esquerda, aquí. Ponte aquí no cabeceiro, como se foras a patrona, sabes? A patrona así da festa. Bueno, pois vamos alá, A Amadora de Cospeito pediu receitas mexicanas e pediu probar cousas diferentes, xa sabedes. E aquí estamos nós, Ai, cumprindo vai, os seus vou che dar unha desexos. culler. Vou che dar unha culler. A ver se lle gusta ou non. Casi aliamos Temos aquí. culler, queres culler? Pedimos- Teño. Vale. Hai culleres aquí se queres. Veremos a ver, se lle gusta ou non. En calquera caso, vos chamade 881-365536 porque repartimos cartiños. Non podíamos acabar sin la cucaracha. Ya no puede... No sábelo ou non? La cucaracha, ya no puede caminar porque no tiene... Está sonando o porque teléfono. Ah, sí. Ah, non escoitaba. Claro, tanto... Vou probar. Claro, para que Vai podas probando, coller. vai probando. E nós, mentras tanto, imos a Urdilde. Perdón, José Luis, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Moi ben. Estás ben? Non sei se... A ti gusta a comida mexicana? Sí, o problema é que non podo comer picante. Meca. Pois eso é un problema para a comida Bueno, mexicana. isto podelo facer igual, sin o chipotle, xa non che pica. Sí, podelo facer sin picante, pero bueno. Bueno, sen o jalapeño... Pero bueno. O que seguro que che gustan son os 50 euros. A mí eso é todo o mundo. Eso, bueno, hai xente que non, pero neste caso... De que non. Bueno, pues vamos alá coa pregunta de concurso, a ver se levantamos. Só unha das tres opcións é correcta. Vamos alá. Cal é o prato típico de México? A, os tacos, B, a lasaña ou C, o cocido? A primeira, a ver. Os tacos. Sí. Marcamos os tacos, a ver se son os tacos. Que nervios. Son os tacos. Un aplauso para José Luis. Que leva os 50 euros. Ben, José Luis, pues parabéns polos 50 euriños. Xa sabes que cando queiras podes vir ao programa, vale? Moitas gracias. Veña, un bico grande. Chao, chao. Saludos aí a Julio, a Merche, a Begoña, que os vexo desde hai 4 anos, polo menos. Moitas gracias. Ole, moitas Ándale, gracias. José Luis. Ándale, José Moitas Luis. gracias. Chao, chao, gracias. Un bico grande. Hasta luego, chao, chao.
Que maravilla Pues que sí. nos vexan dende hai 4 anos. E agora sí, É desde Urdilde. É desde Urdilde. Home, por fin. Iso non é. Imos alá. Amadora de cospeito, despois de probar as dúas receitas mexicanas, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? A sopa. A sopa de Xulio Mato! A sopa precolombina. Moi ben. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden co Telexornal Serán. Vémonos o luns con máis receitas no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao, cuates!